Bueno, bons días, benvidos a esta convocatoria para constituir a Comisión Informativa de Transparencia e Administración Provincial. Señor Secretario, prego de lectura aos membros da Comisión para comprobar que xa queda acreditado que existe quórum suficiente para o inicio de desenvolvemento da sesión. Ben, José Manuel Baltar Blanco como presidente, polo Grupo Popular don Plácido Álvarez de Baño, doña Consuelo Obispo Seara, don Miguel Antonio Cid Álvarez e don Jorge Pomar Tesouro, polo Grupo Socialista don Álvaro Vila Araujo, dona Margarita Pérez Fernández, e creo que estaba dona Susana Rodríguez Estevez. Sí, pero presentouse un escrito que había aí un... Ah, correcto, pois ainda non o vin. Ainda non o vin, por eso... Ben, bueno, en todo caso a sustitución é libre. Don José Miguel Caride polo Grupo de Democracia Ensana, de don Bernardo Varela López polo Grupo do BNG e dona Monserrat Lama Novoa polo Grupo de Ciudadanos Partido da Ciudadanía. Moi ben, entonces declárase constituída a Comisión Informativa de Transparencia e Administración Provincial e o punto segundo é a proposta de delegación da presidencia da Comisión Informativa de Transparencia e Administración Provincial no deputado provincial don Plácido Álvarez do Baño. Lees a proposta? Sí, é unha proposta moi sinxela, obviamente. Que di, propoñer a presidencia a delegación do exercicio da función da presidencia da Comisión Informativa a favor do deputado provincial don Plácido Álvarez do Baño. Entón hai que votar esta proposta da presidencia, votos a favor, votos en contra, non hai abstencións, pois queda aprobado esta proposta e na súa consecuencia exercerá de presidente desta comisión a partir das sesións que se convoquen dende este momento o deputado provincial don Plácido Álvarez do Baño, a quen lle desexo os mellores éxitos na súa xestión. Moi ben, non hai máis asuntos, pois levanta a sesión.